Eh? Se hasta non se colocan ben no campo. Nosotros estamos, eu non sei onde están. Non quero pensar. Están facendo unha liña de 4 aquí a 5 metros de un lugar para a gente que corre para aí e só metes unha púa. Espera que vai pensar a xugada olha. Olha, Mati. Jaime. No, hombre. Que suerte que se empecé a apretar eu e agora vai ser peor. É igual ao... Non, é peor o pito do nuestro. Aquí, mas aí. É que quedábamos igual. Isto estaban cabañas outro día, non? Non sei. Eu pensei que era máis cabañas. Encima o medrallo vanidoso por iso non mellora. No, Porque iso sube ya. no, eso es, claro. É unha mierda todo eso que se mierda. Tranquilo, abre, ó. Cajo, Dios, que aí non hai... Eu non protesto máis, Eu xa non protesto máis. No, é do Vilarme. Pero empezou. Arriba. Aí. Mano, vergonazos. Venga. Vamos a pelear conmigo. Jaime, sube, saco yo, arriba. Porque eu como non salía, non quero nada. Va Jaime. Vamos, Eni. Chaval, ese fuerte funciona por impulso. No, porque non é falta, Basta, claro, se saltan ao lado, molesta. Xa a última vez, alá, ya acabou con Murado. Eso ten lo que razonar co tipo nomás, Tu eres un tipo máis esbelto. Muy bien, Moreira, muy bien. Siempre es el mismo jugador. Freire, hay que romper. Non vai o noso cos puxos dele, Non fai falta romper a nada. Venga, un día de oportunidade deixamos na casa. Venga, un día. A xente mañá ten que ir traballar. Outro día onde eran? Te por pasarlo ben, Aí en Cabañas. Cá. Aí en Cabañas era. Está xogando. É unha xogada imposible. Esa carreta petita, no, grande. Déjate de mirar el reloj. Non, menos mal que viña a tomar agua. Sí, se non for algúns fresquitos, esto é unha mierda. Sí que é. Sí, puede. A categoría da non. Vale. Non vai fora, deixa.
Mas non foi nada. Vamos, non sacar iso. Non me sacas iso, se van dos pesos. A ver, Por chegar tarde tarjeta, claro que ten. chegar tarde, sí, pero E non chegou tarde. Non. chegamos los un tempo. Se non chegara tarde, daba yo o balón. É igual, non me importa, pero... No, pero se non chegara tarde, daba yo o balón, non? Nin lle o balón deron os dous. Sí, claro. Sacades iso. Non é o último xogador, non vai a referir, non vai a nada. Non estou pedindo tarjeta roja. Non estou pedindo tarjeta roja. Teñen amarilla, é unha xogada, falta, non hai máis. Se sacas tarjeta por iso non hai máis. Ah, non, iso non o vi. Non se pode opinar que iso non o vi. Sacas tarjeta por iso non queda un no campo. É fútbol, que non é ajedrez. Pero unha cousa é fútbol e outra cousa é que fai un equipo. Eu xoguei ao fútbol. Eu xoguei ao fútbol. Este home, eu acabo expulsado, pero non acabo no campo. Non sei que fútbol vedes nosotros. Non ves as patadas que está dando. Patadas. No. Estamos viendo, joder. Cada un ten a súa opinión. Cada un ten a súa opinión. Teatro, sí, pero hai que ir duro. Escuita, hai que ir duro. Non sei, Hai que ir duro. Hay veces que fallas, Pero ás veces, mira, ese manotazo. ¿Qué manotazo? Pero que me vas a decir ti a mí que non vi en fútbol, que non xoguei ao fútbol. Que eso non é un manotazo. Non, porque non lle dou. Pero que é fútbol, joder. Pero que é fútbol, chócase cos pés, non cas máis. É fútbol. Hai contacto, non pasa nada. É porque non é full conta. Non é full conta, nin carte, nin... O que non pode haber intencionalidade. Escoita, pero que non estou dicindo que non haxa Contacto. Pero sí, se hai Pero que hai contactos que son Se non é tarjetas. intencional, vale. Hai contactos que son tarjetas. Joder, se Eu é que acabas intencionado, de sí, dicir, sí. eu que acabas de dicir, chegas tarde. Vale, pois chegaste tarde. falta, pero correcto. unha cousa é que se metan un planificazo tal, outra cousa que van un chegou tarde, Un vamos, é plantillazo falta. tal, como diste, é tarjeta roja. Correcto. Non é tarjeta amarilla. Eu non lle pedín tarjeta roja aquí. 15 minutos. No, para mí nin é amarilla, para mí é falta. Para mí, por qué? Porque van xuntos, porque pasan así. É baixo, é baixo. É como Porque seña abaixo é tarjeta igual. Non vai a Juanilla, non vai a non é igual, non é igual. Non é igual. Eu dou unha patada abaixo, levanto de 2 metros e non é tarjeta. É abaixo. Pero non, é por resangramiento de ir abaixo. Porque seña abaixo, é tarjeta. Vas abaixo. Eu podo ir abaixo e podo romper un pouco un xogador. Indo abaixo. Sí, home, pode pasar calquera cousa. A ver, pode pasar calquera cousa. Cando o balón vai a 2 metros, e mandas abaixo. Pero vas abaixo tamén. Con ese razonamiento non é o tema de ir abaixo, é intencional sen seguir ao balón. Non sei se me queres entender. No, a ver, Unha cousa é ir aquí arriba e outra cousa é ir abaixo. Hai maneiras de ir abaixo, porque ti se vas abaixo así, sigues indo abaixo e podes romper. Se vas así, xa vas Pero sigue siendo abaixo. Señor, que xa vamos marcar ahora e xa pasa a ansia viva. Vamos a deixar que non ganamos nada. Empatar ahora. Vamos, macho, me cago en Dios. Ese se lle atina tamén. Sí. Se lle atina É que eso é en toda a semana. Claro, pero que non pode xogar así. Ai, como que foi. Pois vale. As gafas que están. A mesma xogada e pita. A segunda e a primeira non.
beneficianos a nosotros, cada uno. No, claro. Pero é a mesma xogada, hai un puxón nas dúas xogadas. O que pasa é que un está atacando e o outro está defendendo. 3 segundos atrás. Porque ademais foi moi clara. No noso, a primeira xogada. Eu creo que está ben que nos benefician. Home, claro. É fútbol, ó. Que vinimos pasando ben, deixademos de discutir. Non estamos discutindo, estamos falando. Estamos falando, non estamos discutindo. Eu hai moitos anos que xa non discuto polo fútbol. Vinimos pasando ben. Xa hai moitos anos, xa hai moitos anos. Se hai unha cerveza menos sí que discuto, pero se non, non. No, eu ao revés, eu xa bebo máis. Aparte hai dos partidos, o de aí e o de aquí fora. O de dentro é un e o de aquí fora é outro partido. Cada un quere que gane os seus Home, lógicamente. e fora de aí tampouco. Buena, Alex! cago en Dios. Non importa con esta, a mí Eu hai moitos anos que o conozco. eu tamén, é malo, é malo. Pero non é que sea malo por nada, é que é malo para todos. No, no. É que é malo para todos. Era malo hasta que futbolista, porque non se foi como logo. Eu non. Porque xogou comigo de porteiro.